baixo o meu punto de vista, isto é moi fácil de chegar a unha conclusión. Si se recortan recursos profesionais na sanidade pública, por tanto, non se vai a poder cumprir cos protocolos de atención en 45 ou 60 días, terase que derivar, evidentemente, os usuarios e as usuarias á sanidade privada, e isto representa negocio para a sanidade privada. Aquí o que se está evitando o problema que dou a política do Partido Popular en Madrid, por exemplo, onde se fixeron hospitales que logo se privatizaron, e aquí está se optando por a vía ainda máis fácil, que é derivar os pacientes directamente aos hospitales privados e, evidentemente, todo é moito máis simple. Moitas veces escoitamos a responsables do Partido Popular intervir dicindo que este é un problema que o un discurso ben derivado de o pico da gripe. Eu creo que aquí non estamos falando dunha manifestación debido ao pico da gripe, estamos falando dunha manifestación, unha contestación a un modelo sanitario, non? E as receitas para mellorar a sanidade pública galega non veñen por a saturación que existe hoxe por hoxe en urgencias, nas urgencias hospitalarias por culpa do pico da gripe. Esa é unha problema que interna nos PACs, onde se están reducindo especialistas, e calquera persoa, polo menos no meu concello, na miña área sanitaria, que quer ir a un pediatra no seu PAC, se non ten pediatra, evidentemente ten un neno, unha crianza con un problema, ao final vai ir a unha consulta hospitalaria e iso axuda efectivamente a saturar as urgencias. O problema non é aí, o problema é do modelo. É un modelo que está precarizando a sanidade pública en beneficio da sanidade privada. E as receitas non pasan, como día, por o que dixo o presidente da Xunta, por o que dixo o Concello Parlamentar da Comisión de Sanidade do Partido Popular. Nin pasa por, en lugar de apilar usuarios e usuarias ou doentes nas urgencias, apilarlos en habitacións, é dicir, leválos para as habitacións e saturar as habitacións, nin pasa por botar de acordo os usuarios dicindo que os hospitales se saturan porque a xente vai ao médico máis que día. Por lo tanto, si estamos diante dun problema, estamos diante de un cambio de modelo, e por lo tanto, eu creo que cando está en xogo o sistema sanitario dos pilares básicos dos estados de benestar, pois creo que debemos considerarnos a favor de que eso non se poña en marcha.